A alfombra vermella volverá a despregarse no recinto feiral de Pontevedra este sábado. A cidade acolle por segundo ano a gala dos Premios Feroz, unha cita que a converterá na capital do audiovisual español. Non ocurren en Pontevedra, non ocurren as cousas por casualidade, non? Hai moitos anos que nos apostamos por unha cidade pensada pas personas, dinámica, activa, unha cidade, en fin, que está sendo un referente internacional, pero eso nos posiciona a todos os niveis e por eso tamén temos demostrado a capacidade de organización de eventos que neste caso son culturais. O Concello asinou un convenio de colaboración coa Asociación de Informadores Cinematográficos de España para acoller esta cita os anos 2025 e 2026. Segundo destacan dende a organización, esta edición tamén tivo impacto económico na cidade. El Ayuntamiento de Pontevedra, que nos pidió hacer no solo una gala, sino pues un encuentro continuo con la ciudadanía, y así ha sido durante estos 2 años. Pero, por ejemplo, concretamente la gala pues ha creado 50 empleos directos, 350 indirectos y 20 empresas de Pontevedra y del resto de Galicia pues colaborando con la gala. Máis dun milleiro de persoas asistirán á gala deste sábado, un evento de primeira liña que estará dirixido por catro presentadores que xa están en Pontevedra. Son Petra Martínez, Elísabet Casanovas, Samantha Hudson e o actor galego Antonio Durán Morris. Es una sensación como muy, muy de tranquilidad. Es una ciudad, si me dicen, ah, yo diría tranquila, es tranquila, bonita y es preciosa. Se siente un poco como si fuéramos una compañía de teatro o algo así, porque no deja sí, de ser una presentación muy coral y te sientes parte de un reparto, ¿no? Por favor, mantened siempre la ciudad así de hermosa, así de peatonal. Es un gustazo en un momento en el que todo parece estar transformándose en un producto para los turistas. Esto es un oasis tan hermoso. Y luego la gastronomía, claro, pues que esto os lo dirá todo el mundo. Estamos insertados dentro deste mundo audiovisual, igual que lo está Cataluña, Andalucía, el país, la periferia cada vez pinta más, gracias a Dios, en el panorama audiovisual español. Y eso es un orgullo muy fuerte y gracias al alcalde por acoger estos premios, porque eres un digno representante de una ciudad que puede representar a Galicia. Tamén apoia a celebración dos Feroz en Pontevedra a Deputación. Hoxe o deputado Jorge Cubela destacou a importancia da colaboración institucional. Non só se teñen que beneficiar deste tipo de espazos pois Madrid, Barcelona, Valencia ou Sevilla, senón hai cidades como esta galega, Pontevedra, que é a capital da nosa provincia, que dignamente e magníficamente ben poden albergar un grande evento destas características. A cidade está volcada e a provincia coa súa organización, coa súa acollida e co seu trato. A cerimonia será retransmitida pola 2 de Televisión Española e RTVE Play. Tamén contará cun programa especial da Alfombra Vermella en YouTube.